Cada vez está máis estendida esta festa, sobre todo no caso dos nenos e dos mozos. Por un lado, Halloween e por outro, Samaín ou a conexión entre ambas as dúas celebracións están presentes na nosa comarca, na que as datas de defuntos seguen a ser tamén para a tradicional celebración dos magostos. Na Casa da Xuventude hai anos que optaron por ter unha tarde de medo e de cabazas, que é unha das citas favoritas de moitos dos usuarios. Un obradoiro de manualidades relacionadas coa preparación das cabazas foi o mellor comezo dun día prefestivo, o martes, neste espazo xove. Despois, como sempre, chegou a festa e o goce do traballo realizado. Segundo a teoría, os povos celtas celebraban co Samaín o paso do ano, a fin do tempo das colleitas e con el do ano vello e o comezo do inverno e con el do ano novo. Igualmente, o Samaín era o momento no que as ánimas dos mortos retornarían ás casas.